Comezan as obras para a pavimentación e instalación de pluviais nas rúas Carolo e Agro do Areal na parroquia ribeirense de Palmeira. O Concello de Ribeira vén de informar do comezo das obras de pavimentación e instalación da rede de pluviais nas rúas Agro do Areal e Carolo, en Palmeira. Operarios da empresa Construcións Fermín Simal iniciaron esta actuación traballando na rúa Carolo. O investimento global ascende a 60.197 euros. Houbo 23 ofertas presentadas. Na actualidade, o pavimento da rúa Agro do Areal é de formigón e a rede de pluviais deficitaria, mentres que o camiño do Carolo resistra un firme de aglomerado asfáltico en mal estado, cunha rede de pluviais tamén en mal estado que provoca frecuentes atascos na calzada. Co fin de solucionar estas eivas, as obras que se pretenden realizar residen na pavimentación e instalación da rede de pluviais. No tocante ao Agro do Areal será pavimentado con formigón pulido, no que se intercalarán franxas de adoquín de formigón, mentres que en Carolo se estenderá unha capa de aglomerado asfáltico en quente. Ademais, en ambas vías se vai instalar unha nova rede de pluviais. O prazo de execución é de 2 meses e a obra está adscrita ao Plan Post Plus da Deputación da Coruña do 2018.